Esta mañá a conselleira de Política Social Fabiola García e o alcalde Manuel Ruiz asinaban no Salón de Plenos do Concello o convenio de colaboración para a cesión da parcela na que se instalará a futura residencia pública de maiores. En virtude do acordo, a administración local cederá os terreos nos que se asenta a antiga discoteca Esta Curva para construir aí a futura infraestructura. Segundo explicou a propia titular de Política Social, será a primeira que se construa a partir do novo modelo de coidados que se implantará en Galicia, 100% pública e cun investimento duns 10 millóns de euros. A nova residencia será ademais de ámbito comarcal e contará cun máximo de 100 prazas. Esta nova residencia da comarca do Barbanza se ubicará aquí en Ribeira, se contará cun orzamento de 10 millóns de euros, será unha residencia de 100 plazas residenciais con prácticamente todas as habitacións individuais. É dicir, será o quilómetro cero do novo modelo residencial de Galicia. Vai a contar con máis tecnoloxía, con máis habitacións individuais, con módulos de convivencia máis pequeniños de 25 residentes e, por suposto, cun entorno idílico como é ese paseo decoroso, unha residencia que vai a estar a carón do mar, pero sobre todo que ten unha ubicación privilexiada, porque conta con zonas exteriores, vai a contar con zonas axardinadas, cun paseo marítimo, pero sobre todo que está moi cerquiña do Hospital Comarcal do Barbanza. Pola súa banda, o alcalde Manuel Ruiz volveu a agradecer á conselleira o trato que lle dá ao municipio, de onde é natural, visible, segundo ele, numerosos investimentos, o último da nova residencia. O primer PEF de Galicia fora das 7 grandes, pois está na 8ª ciudad de Galicia, porque recordemos que, aínda que non presumimos, Ribeira tamén é ciudad, e, polo tanto, halle que dar as gracias. O incremento das horas que tuvemos da axuda a domicilio, o incremento do pago desas horas por parte da súa consellería, o feito de que hoxe en día as nosas guarderías teñan gratuidade para todos os seus nenos. E hoxe estamos firmando un convenio que é unha aspiración lexítima de moitos concellos na que Ribeira leva moito tempo traballando. Técnicos da Xunta xa supervisaron os terreos e a bella estrutura da discoteca para analizar a mellor das opcións posible para a construción da futura residencia. A intención do Goberno autonómico pasa porque poidan iniciarse xa os traballos ao longo do vindeiro ano 2022.